Acaba de cumprirse un ano do novo Concello Galego, o último en nacer, Cerdedo-Cotobade, produto, de momento, da última fusión municipal que coñecemos. Haberá máis? A posibilidade está en riba da mesa dende hai tempo. O certo é que din moitos autores que hai moitos concellos de máis, que hai concellos dabondo, máis de 300 na Comunidade Autónoma de Galicia. Hoxe imos falar das fusións municipais, do minifundismo de concellos aquí en Contrastes, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Enseguida. Sexan benvidos a esta nova entrega de Contrastes. Estamos no Pazo da Cultura de Pontevedra, en Canal Rías Baixas, e imos falar de minifundismo municipal. Poderíase formular tamén o tema con outros posibles titulares, un deles fusións sí, fusións non, hai concellos dabondo sí ou non, ben, serían diversas posibilidades. No fondo, o tema é o mesmo. Certamente hai autores que manteñen que sería desexable en Galicia se reduxera prácticamente a mitade o número de concellos que actualmente temos, por razones que imos ver nos próximos minutos e que ten moita relación, están moi ben selladas, por suposto, coa crisis poblacional, coa dispersión xeográfica e co envellecemento da nosa xente. Imos falar delo con 4 alcaldes. Temos hoxe un Contrastes de moito poderío municipal, 4 alcaldes en exercicio, representan diferentes sensibilidades, diferentes ópticas tamén en relación ao asunto que nos ocupa. Empezo por esta banda co alcalde de Cerdedo-Cotobade, o novo concello, que naceu precisamente hai oficialmente un ano según, si tomamos como referencia o Boletín Oficial do Estado. Jorge Cubela, benvido. Gracias por estar aquí connosco. 12 meses, ¿no?, de exercicio. 15 meses, según o vexas, dende a óptica do decreto de fusión tras a súa publicación no DOGA, ou un ano dende a publicación no Boletín Oficial do Estado. Ajá. Mudoulle algo a vida? Moito. Moito? Moitísimo. Temos entón que falar moito diso. Aquí, ao seu lado, outro alcalde do Partido Popular que representa o que sería a veteranía no posto, a experiencia incluso en alguna circunstancia anterior que imos a falar de seguido, e ademais é presidente dunha das mancomunidades municipais máis recoñecidas na provincia de Pontevedra e tamén en Galicia. Temos máis de 40, creo, e unha delas é precisamente a mancomunidade do Salnés. Gonzalo Durán, que tal como está? Benvido, moitas grazas. Estupendamente que aquí connosco. Alcalde de Vilanova de Arousa. E fora, lembraba aí un momentiño aquí, precisamente, medio en serio, medio en broma, que fora vostede, bueno, non foi en broma, foi en serio. Fui el último alcalde del Concello Unificado y ya estaba en marcha la segregación cuando yo entré de alcalde, pero se terminó siendo yo alcalde, o sea que la experiencia de primera mano. Ajá, pues sí, é outra aportación moi importante. E precisamente, os que se segregaron foron os da Illa de Arousa. Aquí está connosco o alcalde da Illa de Arousa. Carlos Iglesias, benvido, moitísimas grazas. Gracias. Alcalde do Partido Socialista, e que leva exactamente este mandato, non? Vostede empezou aquí en este mandato. Que idade tiña cando se produxo a segregación? Como lembra aquela época que era tremendamente efervescente na Illa de Arousa? Tiña 15 anos en aquel momento. Si lembro que foi unha revolución social bastante importante. Sí. Bueno, pois é outra perspectiva, porque a Illa de Arousa é precisamente o último concello que nace en Galicia producto dunha segregación e non de unha fusión, como no caso anterior de Cerdedo-Cotobade. É unha outra visión do asunto, unha cuarta visión do asunto, co alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños. Que tal? Benvido. Moitísimas grazas por estar aquí connosco, alcalde do Bloque Nacionalista Galego. Era, xusto, eu convocáballe a semana pasada, na súa condución, ademais de presidente de outra das comunidades municipais. Temos Arousa Sur e temos Arousa Norte. Bueno, tiñamos, porque hai tan só unhas horas que Adolfo Muiños cesou para o seu relevo polo alcalde da Pobra do Canameñal, non?
porque é un relevo que está pactado así, non? Sí, anualmente facemos a mudanza. Bueno, pois ven de facer esa mudanza Adolfo Muiños, que evidentemente ten outra perspectiva do asunto. Que tal se levan os alcaldes, os concellos aí do Barbanza? Fálase desta posibilidade da fusión ou aínda non está en riba da mesa? Non está en riba da mesa. Non está en riba da mesa, cada quen sabe compensar ou coordinarse e colaborar cos outros, mas non... O da fusión, de momento, non está en riba da mesa da Arousa Norte. Para uns está, para outros non está. Precisamente ese é uno dos argumentos que temos por diante. Vou arrancar con vostede. É un debate aberto, por favor. Hai unha primeira toma de posición por cada un de vostedes e a partir de aí eu vou sacando temas en un debate aberto e vostedes interveñen, se interpelan, etc. Decía vostede, hai unos días, que facía unha roda de prensa con Balseiros, o alcalde que era de Cerdedo, o tenente de alcalde, non, o vicepresidente do Concello Unificado de Cerdedo Cotobade, que hai moitos concellos que están a pedir información e que queren tamén fusionarse, pero o que é certo é que dende a vosa fusión non moveu ninguén que se saiba peza alguna. Efectivamente, todos sabemos que os procesos políticos pois teñen as súas variables e, sobre todo, dependen moitas veces do voluntarismo. Nesta situación, pois, sobre todo, cun horizonte de período preelectoral no que nos vamos a topar dentro de pouco, e non albisco que se poida producir ningunha fusión municipal ou ningún anuncio de unificación de dos concellos antes das eleccións municipais. O digo dende un punto de vista o máis pragmático posible. Agora ben, sí que hai pois numerosos alcaldes en máis ben de outras provincias, como dixen, que nos preguntan e nos piden pois un pouco de información dos incentivos que nos conlevaron a tomar esta decisión e, sobre todo, das peculiaridades nos cambios dos ingresos e, sobre todo, nas unificacións de gastos que fixemos. Remito a un alcalde co que estuve tomando café nun conxunto de outros alcaldes a semana pasada e, polo tanto, que ele estaba... De outra provincia e que ele está moi interesado, pero, bueno, hai outras variables que cada concello coas súas dicotomías, é o que ten que saber o que facer, e, polo tanto, esta realidade. Podo preguntarlle que partido? Do seu? Do Partido Popular. Do Partido Popular. O tema da fusión plantéxase, por exemplo, dende a perspectiva da reunificación entre Vilanova e Illa, ou estou a mentar a bicha e en este momento están a falar mal de min os que están a ver Canal Rías Baixas? Pues si cuadra alguno, no lo ve bien. No es un tema popular allí, no, ni se plantea ni en ningún momento... Non falaron vostedes? No. Es un tema que tenemos... Es otro concepto distinto. Nosotros lo que estamos haciendo en la mancomunidad es unificando servicios y manteniendo la autonomía municipal y la independencia y la peculiaridad de cada concello, ¿no? Entonces, es otra forma de unificar, pero unificar desde la independencia de cada ayuntamiento. Precisamente fórmulas de conurbación, agrupación, mancomunidades, áreas metropolitanas, son outras variedades, evidentemente, que veremos nos vindeiros minutos. Claro, dirá o mesmo, non? De reunificación, nin falamos, non? Nin falamos. Na comarca do Salnés non creo que teñamos ningún... Non temos ningún concello dos 9 que formamos parte da Mancomunidade do Salnés como horizonte nin debatilo, é dicir, funcionamos perfectamente cada un no seu ámbito da súa autonomía local, como dixo Gonzalo, basta con, ou bastou no seu día e basta hoxe en día, porque acabamos de ampliar aínda servicios na propia mancomunidade, con mancomunar servicios para dotar de maior benestar aos concellos da mancomunidade, nin por asomo se nos ocurre falar de fusión. Percibo que hai diferencias incluso nas mesmas sensibilidades políticas dous alcaldes do Partido Popular, dous alcaldes de esquerda, con respecto precisamente a este tema das fusións. Hai unha toma de posición de partido ou é un tema moi personal ou un tema de moita autonomía municipal? Básicamente, eu creo que é un tema de autonomía municipal. Nós en Galicia somos moi localistas, non hai nin que decilo. As comarcas son moi diferentes, entonces eu non creo que a dispersión xeográfica nin o envellecemento da poboación de por sí sea un argumento válido para defender unha fusión de concellos, senón outras variables que
que poderían xogar como a viabilidade económica da fusión, bueno, que non se perdan servicios, porque, vamos a ver, si sumamos dous municipios que teñen esa parte negativa de dispersión e de envellecemento da poboación, menos máis menos non dá máis. Entonces, partindo solo deses dous argumentos, eu particularmente creo que non chega para empezar a falar de fusión de municipios. Adolfo, fágolle a mesma pregunta, vostede rexidor, alcalde do Bloque Nacionalista Galego. Hai unha posición de partido ou hai autonomía municipal dentro dos alcaldes do BNG co gallo a este asunto? En principio, non a posición de partido haina, hai tamén evidentemente autonomía municipal para poderse expresar, sobre todo nun foro como este. Evidentemente. Mais hai un asunto que sí que a min pareceme que é anterior e que acaba de mencionar o alcalde de Illa de pasada, que é fusionarse con vistas a unha certa viabilidade económica. Entón aí eu quería tamén suscitar o debate de por que a viabilidade económica desas fusións cando estamos falando, por exemplo, de cousas que habría que mencionar a hora da sobrevivencia dos concellos, como é que os concellos galegos está mal repartido o financiamento, recibimos de media unhas cantidades menores ao do resto do Estado por habitante, que é outro elemento que habría que poñer sobre a mesa a hora de falar de concello viable, ou por que aínda non se resolveu tamén un tema de viabilidade económica dos concellos como é o tema dos gastos que chamamos impropios, que son financiamentos de asuntos que non son competencia municipal e que aínda a día de hoxe non se resolveron. E ademais teño escoitado incluso da banda de Vilanova falar moitas veces dos conserxes dos colexios, os gastos en educación, os gastos en centros sanitarios, moitos gastos que son considerados impropios desde hai moitos anos do financiamento municipal que están sin resolver. Entón, igual antes de plantexarnos que concello é viable, se hai que unirse para ser viables, igual o que hai que preguntarse está resolto o tema do financiamento municipal e dos servizos que prestamos a día de hoxe antes de falar de ser ou non viables. Eu creo que é unha pregunta tamén interesante. É unha pregunta que está en riba da teórica mesa, virtual mesa, e que pode calquera contestar. Yo lo que quiero abundar en lo que dijo él es que efectivamente el problema es la financiación, pero básicamente, y lo que se trata a veces es de buscar la solución sin mojarse. ¿Qué quiere decir? Y afecta a todos los partidos y en eso estamos todos de acuerdo. Es más fácil para los que gobiernan en Madrid, los que gobiernan las comunidades autónomas, tratar de bajar costes a nivel local que asumir la realidad de que le están obligando a los ayuntamientos a pagar lo que no le corresponde. Voy a poner un ejemplo. La sanidad es una competencia totalmente delegada en la Xunta y el Estado le hace transferencias para el tema de sanidad, porque los ayuntamientos tenemos que pagar el gasoil de los centros de salud, la calefacción de los centros de salud, los teléfonos hasta hace poco. Entonces, no, es que hay que unirlos porque no, vamos a ver. Unir los servicios es una economía de escala que estamos todos de acuerdo, que abarata. Pero después a ver, hay tamaños, un ayuntamiento no es viable con 300 habitantes. No es viable porque no puede tener ni secretario, ni funcionarios, ni barrenderos, ni nada. Entonces, sí hay un límite de tamaño. Pero en la frontera que estamos hablando de los 5.000 habitantes, como tiene ahí ya, como tenemos varios en la comarca, yo los veo viables. Sí, es cierto que es bueno mancomunar servicios para ahorrarlos, pero no es el problema eso. Yo recuerdo cuando empezó la crisis económica que se decía que la deuda era culpa de los ayuntamientos, ¿no? Y llevamos cada repaso en el telediario, los alcaldes de todos los signos políticos, éramos terribles, hasta que alguien hizo las cuentas y resulta que la deuda media de los concellos en toda España, la deuda por concello era 1.000 euros por habitante, las autonomías tenían 7.000 y el gobierno central tenía 27.000 euros por habitante, ¿no? Sí. Entonces fue una tomadura de pelo. Y esto es lo mismo, es tratar de no ver la paja, la viga en el ojo propio y ver la paja en los concellos. Los concellos son la administración que de forma general está más saneada de España, las cifras están ahí, el endeudamiento por habitante es la cifra más clara y en cambio se trata de tomar medidas cuando no se toman en otros sitios como administraciones dobles que hay. Lo decía un día un profesor de Derecho Administrativo y es otro debate. En España se pasó del Estado central modelo francés, de los Borbones, diputaciones, gobiernos civiles, a un gobierno autonómico, con la pequeña particularidad que tenemos los españoles de que en cambio no desmontamos el anterior. Y ahora tenemos dos
con el doble de gasto. De eso no se habla, porque según quien gobierne interesa diputaciones o no, según quien gobierne interesa autonomías o no, y no desmontan ninguno de los dos ni los hacen converger. Pero en cambio, los ayuntamientos hay que unirlos, quieran o no. No, pues no. Yo sí soy partidario de unir servicios, incluso de unir ayuntamientos. Me parece estupendo que se unan, pero siempre desde el consenso y siempre desde el respeto de lo que digan los vecinos, claro. Parece evidente que as fusións obligadas ou forzadas non ten ningún sentido, teñen que ser voluntarias. Jorge. Ao final o que estamos falando é de unificación de servicios, de tratar de prestar mellor e máis eficientes os servicios públicos que lle damos aos nosos veciños. Eu falo dunha óptica de o que éramos dous concellos rurais, Vilanova é un concello que está na costa, a illa igual, e digamos que un pouquiño coa poboación que ten Rianxo, en ningún caso eu creo que se abriría un debate o melón das fusións. Mais a illa, se me permitides a broma, mas que con Carlos teño feeling por unha cuestión a mellor tamén de idade, nun proceso que acaban de facer unha segregación en escasos anos non se van a plantexar políticamente unha unificación, unha fusión. Nós, dende o rural, dende unha óptica de concellos que perden poboación e demais, creo que é unha solución aos problemas de moitas cuestións. Onte, eu non sei onde está a cifra, falaba Gonzalo por pôr un X nunha cifra de 300, eu non sei cal é a cifra cando un concello viable. O que sí que teño claro é que concellos con menos de 1000 ou 2000 habitantes faixelles moi difíciles manter eses recursos, tratar de achegar inversións e incluso poder ter financiamento para esas cofinanciacións que temos que facer os concellos cando sale unha liña de axudas do Estado ou da Xunta de Galicia ou propiamente a Diputación Provincial. Sí que penso que, cando os políticos vayamos abrindo debates como se fixeron outras cuestións, quen lle diría a España fai 50 anos que teríamos no ano 78 unha constitución, non só unha constitución, sino un desarrollo na propia constitución para tratar de configurar un Estado autonómico que está a cabalo entre o Estado federal e o Estado unitario e, polo tanto, algún día terá que haber un debate sosegado e aberto sobre diputacións sí ou diputacións no e sobre a racionalización da planta municipal que eu defendo. Por certo, entenden que sigo o debate aberto, pero vou sacando cuestións. Entenden que vai da man o debate da pervivencia ou non das deputacións co debate sobre a pervivencia ou non deste número de concellos? Pregunto a ambos os dous. Creo que non, son niveles de administración completamente diferentes. A administración pero provincial... falase de que a deputación é concello de concellos e que ten obriga de servir unha serie, ou atender, digamos, unha serie de carencias dos concellos. A teoría das administracións provinciais é esa. Creo que non é comparable. Vamos ao de sempre. O problema é de fondo económico sempre. Estamos falando de que as competencias impropias que estamos asumindo os concellos, competencias que pertencerían á comunidade autónoma, se estamos asumindo sin ningún tipo de financiación. O problema é financiación municipal e financiación... En principio, perdona, Carlos, de forma ilegal. De forma ilegal, exactamente. Es que estamos cometiendo una ilegalidad que lo cometemos todo, pero es ilegal. ¿Cómo puedes estar...? Un día va un interventor, a cegarse, a hacer un informe y decirle: señor alcalde, como usted pague una cosa más cuando no tiene competencias por ley, le hago un reparo y usted se va al juzgado. Porque es eso. Entonces, claro... Pasa aos gobernos municipais, o que queremos todos é prestar os máximos servicios de mellor calidade aos nosos veciños. Se a comunidade autónoma non chega a prestar ese tipo de atender ese tipo de competencias, non las traspasan un día de forma de facto, nos as asumimos tamén de facto, non las financiaban, despois deixan de financiar, non las quedamos con elas, deixaron de financiarnos esas competencias. E despois, claro, xurde que Cerdedo, por dispersión xeográfica, por envellecemento, Cotobade o mismo, o origen podemos buscalo en aquel tipo de prestación de servicios que non nos competerían. Entonces, por certo, o tema das diputacións eu creo que é completamente diferente. Unha pregunta para ambos os dous. Vostedes esqueceron a posibilidade de suprimir as diputacións agora ou non? Digo porque como están a tocar pelo aquí, por exemplo, na provincia de Pontevedra anda hai moitísimo tempo que non... Eu sigo defendendo a desaparición das deputacións, eu creo que ademais o BNG tamén continúa defendendo, o que non quere decir que o financiamento que ven vía deputación ese non vai desaparecer, pero podería perfectamente exercelo a Xunta de Galiza neste caso.
nesa vía ou directamente os concellos. Quero dicir que aí hai moitas vías para facelo. O que interesa, por exemplo, o que está poñendo en práctica, que é moi importante, e así tamén algún alcalde do Partido Popular da provincia nos confirmaba, non? Por exemplo, o que chaman o Plan Único na zona da Coruña. O Plan Único permite que todos os concellos da provincia saibamos teñamos un financiamento obxectivo, ademais, a comenzos de ano orzamentario, está chegando unhas cantidades en función de varios criterios que son obxectivos que funcionaron e funcionan a partir do Estado. Peso fiscal, peso demográfico, número de parroquias, extensión de rural. E todos os concellos da Coruña recibimos unhas cantidades que poden rondar unha media de 1 millón de euros aproximadamente. Sabemos que con ese millón temos que facer o financiamento e as obras que nos correspondían. O alcalde do Partido Popular e eu mesmo, claro, dicíamos, ese millón é vital neste momento para os investimentos dos nosos concellos. Daríanos igual que viñese da Xunta de Galicia. O que nos importa é que veña. Entón, se nese caso houber algo semellante por parte da Xunta de poñer non tantas líneas de subvención finalistas, senón, bueno, pois ampliamos o Fondo de Cooperación Local e recibides esta cantidade cada ano e que administren os concellos, porque despois estamos sendo requeridos a cada pouco a que colaboremos financieiramente e con equipamentos e con actuacións ao que ten que ver en servicios sociais, brigadas antiincendios, financiamento de mil e unhas cousas, cando aínda está vixente, que non se desmantelou a lei de modernización que sigue vixente e que, se en algún momento efectivamente nos atendemos estritamente iso, teríamos que empezar a pechar servizos que non son nosos. Entón, deputacións, se continúan, as deputacións están para servir aos municipios pequenos e medianos, por definición, e así debería ser. Ora, se, como está pasando na Deputación da Coruña, houvese esa vía de financiamento, daría igual, pudera perfectamente asumilo a Xunta de Galicia. Unhas estradas e un financiamento donde paga a pena, que nos concellos, que son donde están os cidadáns e os veciños da provincia, e directamente hai que chegar con servizos a eles. Entón, se desapareceran e a fonte de financiamento viñera de onde viñera, eu creo que non habería ningún problema en seguir facendo isto. Por certo, falan de que concellos de 1000 habitantes serían moi difíciles, é moi difícil pensar na súa, digamos, subsistencia económica precisamente pola dificultade que entraña a capacidade escasa de recaudación, a pouca poboación e a dificultade de prestar servizos. Sen embargo, hai autores que establecen que o punto, digamos, crítico estaría nos 5.000 habitantes. Concretamente, por exemplo, Alberto Vaquero, que é profesor da UBI, da Universidade de Vigo, no campus de Ourense, é autor dun interesantísimo traballo que citaré en alguna outra ocasión ao longo deste debate, que publicou en 2016 sobre a necesidade de modificar a planta municipal. E recomenda fusións, non que se impoñan, sino que se consensúen. Fala concretamente da necesidade de que os concellos de menos de 5.000 habitantes que non teñen capacidade de respostar aos servizos que demanda a súa poboación poidan unirse, agruparse con outros concellos cercanos que non estean a máis de 20 minutos do centro de decisión. Cal é o límite? Cal é o punto de risco ou o punto crítico? 1000, como estaban a falar vostedes, ou 5000, como plantexa, por exemplo, este estudio? Porque algún de vostedes están precisamente nese ámbito. No haber nada del estudio. Comenté 5.000 por ser la isla un concello de 5.000. Pero también, a ver, los estudios en general están muy bien, ¿no? Y en el rural, pues sí, 5.000 puede ser una cifra necesaria. Estoy pensando en el ayuntamiento de nuestra comarca de Ribadomia o de Meis. Por ejemplo, en la isla no haría falta ni 5.000. ¿Por qué? Porque la isla, cada cosa es distinta. La isla es un casco urbano solo. Al ser un casco urbano solo, los servicios son mucho más baratos. Claro, no, la recogida de basuras es mucho más sencillo, ¿no? Entonces, claro, pues si fuera la isla, con 3.000 habitantes seguiría siendo viable. Quiero decir, que no todos igual. Moitísimo máis na recollida de lixo, por exemplo, que eles, non? Por supuesto. Nosotros tenemos un rural muy largo que llega hasta Caldas de Reyes. Entonces, en Villanova ten un asunto que é unha peculiaridade. Por qué? Costa e interior. Claro. Montelobeira parte, temos Tremoedo e Ballón. Ballón é unha parroquia totalmente agraria, rural, como pode ser as de Caldas, as de Portas, e de aí para baixo, para o mar, estamos xa que a xente do mar, cos bateiros, cos mariscadoras, cambia totalmente, incluso sociológicamente. Entón, temos esas dúas partes.
Bueno, unha parte tira de outra, temos un interior que non sería viable con ese coste, a costa aumenta de población o casco urbano, pero se despova as parroquias do interior por aumento da idade da población. Quero dicir que cada cousa hai que estudiarla. Como cifra media, pois pode estar nos 5.000 nun concello rural, nun concello de interior. Na costa é distinto. Seguramente, un dos concellos máis ricos que podía haber era se a Illa da Toxa fora concello. Claro. Sí, claro. O sea, son as circunstancias de cada un. Solo en IBI, por eso, por exemplo. Que se trata de eso. Entón, o tema é ese. Creo que a cifra de 5.000 está ben, que as particularidades que cada cousa ten o seu. E así levamos 25 minutos falando do tema. Pasou rapidiño. En canto volvamos de publicidade, que está a facerme sinais o alcalde de Cerdedo Cotobade, a palabra é súa, porque ademais enroca co asunto precisamente da poboación e os motivos, supoño, polos que se fusionaron ambos os dous concellos en este novo que está a cumprir precisamente anos. É un falar. Enseguida voltamos aquí en Contrastes, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra en Canal Rías Baixas. Seguimos, segundo bloque de Contrastes dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, falando aquí en Canal Rías Baixas a propósito de fusións municipais, agrupación de concellos, minifundismo municipal, fórmulas de colaboración, 4 alcaldes que están a dar o seu respectivo punto de vista: Gonzalo Durán, Jorge Cubela, Carlos Iglesias e Adolfo Muiños. Con eles estamos a falar de diversos asuntos e un dos que nos ocupaba xusto antes da pausa publicitaria era cal é o punto crítico do tamaño dos concellos para pensar precisamente, casi obrigarse a fusión pola necesidade de garantir os servizos aos cidadáns. Vostede preside un concello, o último concello, producto dunha fusión na Comunidade Autónoma de Galicia. Ven de unhas poboacións pequenas, ambos os dous, que de repente mudou en unha nova situación. Foi precisamente eso o que empuxou a ambos os dous alcaldes entón a falar coa Xunta e tirar para diante con esa fusión? Exactamente, ademais partimos de distintos cambios normativos nas leis estatais a través da Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Local, na que por uns coeficientes, ao aumentar o tramo de poboación, neste caso de menos de 5.000 a máis de 5.000, se nos multiplica por 17 a participación de ingresos do Estado, máis aos concellos, aos municipios fusionados, un 0,10% máis, é dicir, un 0,27% máis na participación de ingresos do Estado. Ademais das medidas normativas, a través dos cambios na Lei de Administración Local de Galicia, que promoveu a actual Xunta de Galicia de Alberto Núñez Feijóo. E aí, cando empezas a falar, e a ver que a través dunha experiencia asociativa de moitos anos, a través dos líderes, dos próder, despois co consorcio e demais, e coa vinculación de veciñanza que había entre os nosos dous territorios, mesmos problemas, tratar de aportar solucións, apostamos por abrir esta vía de colaboración. E eu, despois dun ano, teño que dicir que a experiencia foi moi positiva, tanto para o Concello como para os veciños. Partamos, comentabas antes o estudio do profesor da Universidade de Vigo, podo facer referencia a outros estudios de cabeceira, como un libro feito polo actual Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, no que traza, dende o punto de vista do territorio, da dispersión e, sobre todo, do número de localidades, de parroquias e de municipios que hai en Galicia, as solucións a estas eivas e estas teimas. Eu estou convencido que na década dos 20 en Galicia vai haber moitas máis fusións, por necesidade, é o que penso, e o digo dende a práctica, sobre todo en que se vayan consolidando os procesos de unificación e unidade, se irán promovendo máis medidas, incluso dende as administracións superiores, para estas medidas de calado. Hai que partir dun punto de vista. Falemos do servicio de lixo, por un exemplo. Cerdedo podía gastar 200.000 euros ao ano e Cotobade 300.000. O que está claro é que xuntos non vamos a gastar 500.000 euros. Entón, durante estas dinámicas, o que nos promove facendo, sobre todo, traballo e xestión, tratar de reducir os costes. E isto conseguímolo. Sobre todo, prestando e seguindo prestando a mesma calidade de servicios aos veciños, coas dúas sedes dos concellos abertas, tratando de seguir mantendo esa proximidade aos veciños e despois, sobre todo, na unificación de departamentos, as brigadas de operarios e mellorando a intensidade coa que prestamos os nosos servicios. Nos podemos comprar máis suministros, máis material, máis
maquinaria. O principal vehículo dun concello rural é un tractor, e o digo que estamos na época, no momento, de solucionar e loitar contra os incendios, e a min dame pena falar con moitos alcaldes de Galicia, con alcaldes de menos de 2.000 habitantes, con menos de 3.000 ou con menos de 1.000, con concellos de moita menos poboación que o noso, e escoitarlles que non teñen posibilidade de manter unha brigada de operarios, que non teñen posibilidade de solucionarlle coa mesma inmediatez coa que nós o facemos un problema a un veciño, ou incluso de poder comprar combustible durante un período longo de tempo durante o ano para tratar de suministrar aos equipos de desbrozadoras, aos tractores, aos vehículos municipais. E isto é a realidade a que nos enfrentamos. Os teóricos están moi ben, incluso os que a min me beneficien, pero ao final, dende a práctica, aquí habría que falar con antropólogos, falar con sociólogos, con politólogos, e cando na Unión Europea, no ano 2018, moitos países, democracias avanzadas, abordaron este tema con consenso político, con unidade política, con unidade parlamentaria, e temos países como Dinamarca, Italia, Grecia, que unificaron e se enfrentaron a procesos de unificación municipal, pois eu creo que a España algún día lle chegará esa hora. Eu podo falar do programa do Partido Socialista, no que se fala de incentivar os procesos de fusións voluntarias, falo do programa de Ciudadanos, falo dende o Partido Popular, dende o goberno de Mariano Rajoy, con estes cambios normativos, e sempre hai que enfocalo no caso e oportuno. Eu por iso digo que as fusións obligatorias son moi difíciles, pero estou seguro de que aquí os próximos 10 anos, sobre todo coas dinámicas da Unión Europea, coas dinámicas internacionais e coas dinámicas políticas, nós que estamos falando dende unha óptica moi localista en Galicia, pois seguro que se abordará un debate sosegado e de iniciativa política do Estado. E teño que dicir que o partido político que se adiante nesta materia vai a ter, pois, seguro que un debate gañado, sexa o Partido Popular, Ciudadanos, o PSOE ou outras forzas políticas actuais. Hai un montón de ángulos, supoño, dos que queren vostedes falar e que suscitan preguntas, pero miren, é que senón non vou ser quen de meter a primeira das enquisas das dúas que temos. E fixémola precisamente no seu territorio, entre Biascón e Tenorio. Voulle decir que foi a enquisa máis difícil de facer, porque a xente estará ou non pola fusión, pero non queren falar diante da Cámara. Costou un ril, pero isto foi o que acadaron os meus compañeros que viaxaron anteonte, concretamente, ata alí para preguntar a xente como leva eso de ser un único concello. A ver, por un lado es mejor que el concello tenga más habitantes, tendrá más servicios, tendrá más infraestructuras, malo no es. Entonces, ¿por qué vamos a ser unos mini concellos pudiendo ser algo decentes? Diferencia ninguna, pero yo creo que empeora. Mejor un concello pequeño que uno grande, ¿no? A todo no puede abarcar Cubela. Sí, ellos llevaron información a cada uno de los vecinos, llevaron los de los partidos, la del PP, la del PSOE. Pues yo no firmé ninguno de los dos, porque yo ni estoy en contra ni estoy a favor. ¿Me entiendes? Me parece bien. Así hay menos concellos también, menos gastos. Mejoras, yo prácticamente igual. No sé hasta qué punto nos será rentable o no, pero bueno, ya se sabrá con el tiempo. ¿Y los vecinos se comenta algo? Sí, algunos están a favor, otros en contra, como... ¿En tu caso te es diferente? A mí me da igual. Mientras no me suban los impuestos, me da igual. Bueno, pues a mí me parece correcto y bien porque se mejora a nivel de vecinos y tenemos más cosas en común y yo creo que lo veo bien. Nada, eso nada. No dijo nada. Esa última resposta, alcalde, esa atopáronla moitas veces. A xente é remisa a falar. Home, entendo que a Cámara impón, pero tamén pregúntome o fío que vostede falaba e deixo que vostedes a continuación interveñan. Pode ser que a fusión se plantexa dende, digamos, a altura das institucións, dos alcaldes, dos gobernos municipais, pero tarda en calar, digamos, entre a xente, porque non é un proceso espontáneo que sai da xente que di, bueno, imos fusionarnos con Cerdedo. É difícil, non? Vamos a ver, hai que plantexar, sobre todo, o que podo dicir do resumen destas pequenas entrevistas, que, por certo, coñezo a todos os veciños polo seu nome e apelido, e os trato prácticamente a semana. Pois xa sabe. Isto plasma a normalidade co que o proceso de fusión se abarcou.
dicir, un ano despois, os veciños non veron mermados os seus recursos, nin sobre todo os servicios cos que viñan sendo beneficiarios na anterior situación. Hai un comentario que dicía, a mí mentres non me suban os impostos, pois ese veciño ten que saber que este Concello, este equipo de goberno, pudo baixar 4 ordenanzas municipais nunha media dun 10% no que refire a tasas e impostos. Non só iso, sino que moitos veciños están vendo beneficiados das primeiras medidas a hora de pedir unha licencia tras a eliminación do imposto de construcións. Hai a veciños que lles plantexan máis ou mellor o debate sobre Cataluña agora mesmo, que é o que máis se transmite nos medios de comunicación, que a fusión. Políticamente non hai agora mesmo un rifirrafe ou unha situación de liorta nin entre o goberno coa oposición, nin a oposición co goberno sobre a normalidade da fusión. E a propia oposición, que está representada agora mesmo polo Partido Socialista, acaba de facer a súa unificación entre os compañeiros de Cerdedo e de Cotobade esta fin de semana, e, polo tanto, pois iso plasma que todos estamos abordando a nova situación de cara incluso ao novo proceso electoral que se abre no 2019. E despois todos sabemos que no rural é moi difícil que, ao mellor, pois cunha cámara ou demais, que a xente poida manifestar as súas opinións políticas e non saben de quen veñen ou de onde van a ser, ao mellor, transmitidas. E eu teño que dicir que a xente me sinto ahora mesmo moi apoiado políticamente, eu encaro a actual situación política con moita ilusión e con moita forza. Eu creo que isto é un proxecto político que vai auspiciar, e eu espero que sexa o xermen e a semente de que moitos concellos que agora mesmo se están preguntando como solucionar os seus problemas teñan unha vía administrativa para tratar de encarar o futuro. Señores. Sí, quería dicir que hai vías para cooperar entre concellos sin necesidade de fusión. Si hai un concello que por sí só non pode adquirir un tractor, que se xunte a outro e compartan ese servizo. Quer dicir que hai moitas maneiras, sin perder esa identidade que creou tamén a lei de concellos no seu momento, cando se fixo, estamos falando do século XIX, seguramente, de cando proveñen todas estas estruturas que tamén foron traumáticos no seu día, porque tamén se fixeron e alteraron relacións comarcais que dependían da realidade parroquial ou dos tránsitos e que nada ter... Pois todo iso construíuse unha certa identidade municipal que a día de hoxe pois é complicado e incluso pois tamén non hai por que renunciar a esa identidade que se creou alrededor dos concellos, non? E hai fórmulas de cooperación entre concellos. Eu tamén quería dicir que, bueno, parece a obsesión en Galicia de que hai que ir a menos concellos, cando a realidade é que unha provincia como Burgos ou Salamanca teñen máis concellos que todo Galicia xunta. Que todo Galicia xunta. Que Galicia... Sí, non, estou falando de concellos de menos de 1000 habitantes. Burgos está cheo e non se fala de que pasa ali. E Galiza ten unha porcentaxe que en algún caso de concellos menores de 1000, provincias como Coruña e Pontevedra teñen 0 concellos menores de 1000 habitantes. Outras... Sí, en Pontevedra, é a única. E os outros están nunhas cifras, sí, pero son prácticamente inexistentes, cando provincias de Castela, León, de Castela-A Mancha ou de outras zonas están... Entón, esa obsesión por fusionar concellos non responderá a que cada vez se quere recortar o financiamento que queremos inserir nos propios concellos, porque falase ás veces de que multiplica, pero non é a realidade. Algúnas ordes de subvención que obrigaron aos concellos máis ou menos a unirse non conlevaron subir proporcionalmente a inversión que se facía nesa subvención, sino ao contrario, foi repartir menos entre menos. Entón, de alguma maneira, quedamos absolutamente igual. Entón, eu non renuncio a esa identidade municipal, tamén poderíamos falar de fusionar algunha parroquia con outro, porque tamén responde a outro tipo de realidades. E insisto, esa identidade que se construiu hai moito tempo, agora tamén está moi afincada. Eu estou seguro de que, por parte de Rianxo, ninguén se plantexaría unirse a un concello limítrofo. O que buscan é que lle deamos solucións e que poidamos cooperar, que o que se fai no seo das mancomunidades, buscar determinados servizos que poden prestarse dunha maneira conxunta, ese tractor, esa auga, esa recollida do lixo. Para iso non é necesario que perda identidade. Tamén é triste que en algúns momentos falábase como único referente de algunhas aldeas é o peche das escolas. Esa escola, ese concello, en algún caso é o que mantén de alguna maneira a sobrevivencia de núcleos de poboación. Tamén é triste que por unha razón meramente económica, pois eses lugares pois perdan a larga un concello onde desaparece a casa de consistorial e onde vai desaparecer determinado servizo, igual non o vemos nós, igual non o ven a segunda e terceira xeración, pero igual nos está
estamos pensando que acaba desaparecendo incluso o propio lugar, porque foi a casa consistorial o sustento o que deu lugar a que houbera, en algún caso, poboación. E tamén esas variables, digamos, afectivas, de identidade, de realidade, hai que facelas. Sobre todo, cando volvo a retomar, e acabo xa a miña intervención agora, hai un problema de financiamento que a min gustaríame ver se os concellos máis menos 1000 habitantes son quen de sobrevivir cando estea regulado efectivamente ese financiamento sexa acorde ao que debería ser, atendendo uns criterios diferentes dos poboacionais. Entón, sí que podería convencerme dos estudos académicos cando acontecer esa. Cando estuéramos ben financiados, veríamos se é real ou non a viabilidade ou se estamos mal financiados e, por tanto, a viabilidade depende dese mal financiamento máis que da caída da poboación ou avellentamento. Gustaríame tamén... Está aberto o debate, Alberto. Perdón, Carlos. Completamente de acordo con Adolfo, non? Volvemos a reincidir que hai o problema de base de financiación. É dicir, Jorge acaba de nombrar as leis do Estado e autonómicas que impulsan ou que amparan ou que, intentan promover a fusión de municipios, non? Curiosamente, unha delas é a lei de sostenibilidade financeira, que é unha lei completamente intrusiva e que por encima non a cumple. Na administración local, exactamente. Invade competencias municipales, é dicir, nos impón unha serie de medidas completamente que costa bastante entendelas e que curiosamente esas mesmas leis que mencionou Jorge antes non porque non usan outros instrumentos como por exemplo a promoción da mancomunidade de municipios. Unha mancomunidade de municipios en a Unión Voluntaria de Municipios na cal ti vas voluntariamente para a illa con Vilanova, con Cambados, con tal, ter servicios comuns, non? Para abaratar costes e para incluso incidir en mellores servicios. Curiosamente non se ve un impulso das mancomunidades, hai mancomunidades que están completamente sin funcionamento, porque hai discrepancias políticas, etc., tamén as temos nós na Mancomunidade do Salnés, pero creemos que é moito máis interesante impulsar os servicios comuns que estar aí en líos políticos daqui para lá para non chegar a ningún tipo de entendemento. Entonces, que tanto a normativa estatal como autonómica, en este caso, que está o Estado gobernado polo Partido Popular, a Xunta de Galicia polo Partido Popular, estea impulsando este tipo de fusións con eses criterios, creo que é moito máis importante, como decía Adolfo, as identidades propias de cada pobo e abogar por outro tipo de financiación. As mancomunidades municipais, o debate está aberto, creo que quere intervir Jorge Cubela, tamén pregunta para Gonzalo Durán. As mancomunidades municipais poden ser xérmolo de fusións ou non? Porque vostedes precisamente estaban en unha mancomunidade con Cadolérez, chamábase, non? Sí, con outros dos concellos que, sin embargo, sendo tamén alcaldes do Partido Popular, non quixeron saber absolutamente nada da fusión. Forcarei Campo Lameiro, concretamente. Non estaban de entrada tampouco, non? Bueno, pero falouse. Sí, bueno. Falouse. O proxecto era de cerrar. Tratouse, plantexouse, púsose sobre a mesa outra cousa que non quixeran. Pregunto, as mancomunidades son un xérmolo para as fusións ou é un instrumento perfectamente válido que elide a posibilidade das fusións? Se ha dado el caso puede haber fusiones de concellos dentro de una mancomunidad. Lo que hace la mancomunidad es que hace menos necesaria la fusión de concellos, porque al unir los servicios no necesitas unir toda la administración. Por ejemplo, Jorge comentó el tema de la que sale más barata la basura la recogida de basura en Cerdedo y en Cotobás por la Unión, ¿no? Bueno, Vilanova tiene, dentro de la mancomunidad, tiene la recogida de basuras mancomunada con Cambados y llegamos a una cifra de 20 y pico mil habitantes que nos supuso un ahorro importante y seguimos teniendo independencia. Lo que pasa es que a mí ya hace un tiempo, y me vais a permitir que por los años que llevo en esto, y si cuadra voy contra la política oficial de mi partido, pero bueno, no es la primera vez. Vamos a ver, desventajas de las fusiones, porque aquí no vimos nada más que las ventajas económicas, las ventajas tal. A ver, en un ayuntamiento como Cotobás, no, Cotobás son pequeños, no cambia ni aleja la administración de los vecinos con esa fusión.
pero si empezamos a fusionar en un territorio muy grande y con 40.000 habitantes y con una sola sede, y hacemos un ayuntamiento solo para Terra Cha, por ejemplo, la gente está perjudicada. También hay que pensar en ellos, porque aquí parece que no estamos pensando en lo que hay que pensar, y lo primero que hay que pensar es en la calidad de vida y los servicios que se presta a los vecinos. Y un alcalde, lo dijo Jorge, conoce a todos los vecinos de su pueblo. El alcalde de Coruña no, por decir, o el de Vigo, o busco alguno del PP si queréis, da igual, no conocen. Esa proximidad, eso de que se suban las escaleras del concello y se vaya al despacho de Carlos y dice, Carlos, teño tal problema que está atacado en Riazón, no funciona tal cosa, o en tal cosa, en otro sitio nada. Eso no se está valorando en este tema, repito. Cuando son ayuntamientos muy pequeños, irán otros también pequeños, porque Cotabaz, Cerdedo Cotabaz sigue siendo pequeño, no pasa nada. Pero hay una importancia de la calidad de vida y de la forma de tratar con el administrado en los concellos del tamaño nuestros, digamos hasta 20.000 habitantes, que es una realidad distinta a los mayores. Y yo creo que hay que acercar la administración a los administrados y que lo vean como una cosa normal, no que tengan que ir a hablar pues, con la alcaldesa de Madrid, que gobierna 4 millones de habitantes. Los grandes tienen que hacer juntas de barrio. Y los pequeños, pues cuando son inviables, pues hay que unirlos, hay que llegar a un tamaño crítico que permita su viabilidad, pero fuera de eso, unir, no, mancomunemos servicios, abaratemos servicios, pero mantengamos la única administración a la que se va y se conoce con nombre y apellido, y todos podemos hacer un anecdotario, yo como llevo más años más, de lo que viene la gente a buscar que le resuelvas en el ayuntamiento, y lo que tiene que ver con las funciones de un ayuntamiento, que sabéis que nada, desde protestar, porque tarda mucho en atenderlo en el hospital, competencia municipal ninguna, a que, bueno, un montón de cosas, ni os lo figuráis, a pedir consejos de todo tipo. Hombre, yo soy municipalista, yo eso no quiero que se pierda. Yo quiero que los vecinos tienen el derecho de tener una relación directa con quien los gobierna. Y eso solo lo veo en los ayuntamientos de pequeño tamaño. No mínimos, pero de pequeño tamaño. O que non podemos cos nosos veciños é desvirtuar o debate. Non estamos, nin deberíamos estar falando de fusións de concellos de 40.000 habitantes. As fusións fanse necesarias en pequenas poboacións. Unha mancomunidade como a do Salnés, que funciona, penso que relativamente ben, nos servicios que xestiona, pois creo que é o exemplo. Non vexo eu tampouco a ningún concello do Salnés nin en posibilidades de fusionarse, nin en necesidade de fusionarse. Outra cousa son as mancomunidades que, por exemplo, funcionan ben como esta e outras que funcionan mal. E despois, eu creo que para os concellos pequenos a solución non son tampouco as mancomunidades, porque hai que dotalas de personal, hai que dotalas de medio, ao final é duplicidade, tens que ter habilitados para xestionar esa mancomunidade, o sea, que ten as súas tamén relativas críticas. Eu, o que sí que teño claro é que un debate que está moi aberto por todos os partidos políticos, vou a citar alcaldes de outros partidos ou representantes de outros partidos distintos aos meus para que se vexa a amplitude do debate. Dende o BNG, de Alfoz e Valadouro, que están promovendo a fusión dos dous concellos. Falo do alcalde de Teo, que non é sospeitoso de nada, das Mareas, que fala do gran concello de Santiago. Falo de Tomé, do alcalde de Monforte de Lemos, que manifestadas veces defende a creación do Concello de Lemos con capital en Monforte de Lemos. Entón, eu creo que isto non é cuestión de que uns sexamos máis visionarios que outros. Algúns, pois, bueno, promovemos dende a súa melloría para o seu povo. Non teño ninguna dúbida de que Carlos queira o mellor para a illa, de que Adolfo estea defendendo máis que ninguén Rianxo, dende as dosas tamén diferencias políticas, pero como alcaldes eu os antepoño aos nosos partidos políticos. E aquí o digo, cando un veciño se pode referir ao seu alcalde para pedirlle unha solución a un problema, como dicía Gonzalo, aí non hai siglas políticas. O que está claro é que hai un debate aberto e, polo tanto, aquí hai que falar de fusións nos concellos pequenos, que ninguén perda o... Pero quen abriu o debate? Pois, eu creo que... O debate foi, en principio, interesado, Bueno, de esto falou Pepe Crespo, que do noso partido... No, sí, hombre, Pepe, cando foi presidente da FEGAN, fixo un gran estudio con a universidade para falar das fusións de concellos. Empezó en Madrid para ahorrar, y hablando de despilfarro local. Bueno, hombre, pues míralo porque empezó desde ahí. Bueno, pues si Pepe Crespo nos escoita, espero que nos lo pueda aclarar. Pepe sí fue en Galicia quien lo hizo. Creo que lideró en Galicia el tema del debate de las una ley. Bueno, pero vamos a ver, mira. Pepe, que es amigo tuyo y mío, y hablaste de otros concellos,
del Gran Santiago y eso, entonces entramos en otro tema. Eso sería conurbación, por ejemplo. Claro, no, a ver, hay dos temas totalmente distintos. Uno, la unión entre iguales, Cerredo y Cotovaz, fácil y tal. Y otra, no le voy a llamar fusión, le voy a llamar absorción. Y Pepe quería Silleda y quería, ¿cómo se llama el que está arriba? ¿Vila de Cruces? No. No, el Rodeiro, Gran Concello do Bolada, Dozón. Quería el imperialismo de la LIN, no, digamos. Era tal, muy defendible y que la LIN vende muy bien y que quería Dozón, efectivamente. Y que quería unir, hacer un ayuntamiento máis grande, pero ser los jefes de la LIN. Non vamos a ter suficiente tempo como para falar do que quería falar. No es lo mismo, no, pero es que lo de Santiago es igual. La gente es muy contraria a unirse. A ver, puedes conseguir un consenso entre ayuntamientos iguales, pero tú de un ayuntamiento pequeño que entre en un gran ayuntamiento, eso é mucho máis difícil. Permítame, Gonzalo, imos deixarlo xusto aí. A volta da publicidade temos outra enquisa, a segunda e última, a propósito de que pensan en Poio, o outro lado da Ponte da Barca, que é Concello de Poio, e non é Concello de Pontevedra, sobre a posibilidade de unha fusión, conurbación, agrupación, non absorción, porque sona moi mal, pero algo así. Pues hai que decirlo así. Bueno, pues absorción tamén. Un alcalde del PSOE está de acuerdo conmigo. A volta de publicidade aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Entramos no último bloque de Contrastes hoxe falando da situación dos concellos. Eu empezaba este coloquio, este debate falando do minifundismo municipal e estou a mudar certamente o enfoque á vista do que están a decir os nosos 4 invitados de hoxe, todos eles alcaldes, lembro Jorge Cubela, Gonzalo Durán, Adolfo Muiños e Carlos Iglesias. Vilanova de Arousa, Cerdedo, Cotobade, Rianxo e a Illa de Arousa. Como ven vostedes, diferentes signos políticos, diferentes enfoques, diferentes percepcións a propósito de algo no que estamos todos de acordo, que evidentemente os concellos son moi importantes, son probablemente o exemplo máis cercano ao cidadán da administración, a administración máis próxima e probablemente máis accesible para os cidadáns, pero o modelo este actual é válido ou ten que ser mudado en función das necesidades? Unha das cuestións que se plantexaba antes da publicidade era precisamente a fórmula de conurbación, federalismo urbano, ou por chamarlle de outro xeito, literalmente absorción. Que pensan, por exemplo, o outro lado da Ponte da Barca, que xa é Concello de Poio, a propósito de que a un lado sexa Poio e a outro Pontevedra? Non debería ser a mesma urbe, o mesmo concello? Nosotros vivimos en Poio, somos de Poio, hay un puente de la Barca que es el apoyo de Pontevedra y así seguiríamos. Bueno, por un lado es bueno que se juntase con el Ayuntamiento de Pontevedra. Yo creo que habría más facilidad para las obras y para toda la gente mejor que esté controlado por la capital que por el municipio de Poio. Hombre, es una cosa difícil de explicar, ¿no? Pero en principio yo creo que no es viable. El Concello de Poio es de toda la vida, el de Pontevedra, por otro lado, no estoy muy de acuerdo, vamos. Entonces, como estuvimos hasta ahora, no está igual, a mí tanto me da, Pontevedra, cruzamos el puente y ya estamos en Pontevedra. Yo qué sé, me parece que no, cada una cosa tenía que estar en su sitio, ¿no? Me parece que Poio sería Poio, Pontevedra sería Pontevedra, creo yo, ahora no lo sé. Hombre, pues yo creo que sí. Muchas discordias que hay aquí con el puente y con el tráfico, con todo eso, pues se podía arreglar esos temas, sí. No me parecería mal. Si nos van a poner las infraestructuras que tiene Pontevedra en Poio, para mí, firmo ahorita mismo. Xa ven vostedes, diferentes puntos de vista, diferentes percepcións, digamos, desa posibilidade que encardina con, por exemplo, o que decía, eu escoitei directamente del, participaba o seu carón nun debate con Xosé Luis Barreiro Rivas, suficientemente conocido de abondo de todos vostedes, como ex vicepresidente da Xunta de Galicia, un político de longo exercicio, profesor universitario, politólogo e, ademais, columnista na Voz de Galicia. Xosé Luis decía nun debate que deberíamos de traballar
en Galicia cara ao que chamaba el conurbación. E citaba o exemplo, Pontevedra debería de ser unha única urbe que aglutinara Poio máis Marín, con unha fórmula precisamente de conurbación para digamos, prepararse a afrontar o futuro inmediato. Bueno, isto probablemente sexa, de novo, como antes o de reunificar Illa de Arousa e Vilanova de Arousa, mentar a bicha, é dicir, pero o futuro pode ir por aí. Vostedes son alcaldes, están ao pé, digamos, do problema, da situación. O ven ou é unha burrada? Os dous alcaldes, por certo, de Pontevedra Poio son compañeros suyos de partido, do Bloque Nacionalista Galego, Lores e Sobral, Nito e Miguel. Cree vostede que isto é posible ou están a reventar a hora de risa? Das conversas que lles escoito ou do que poida trascender do partido, evidentemente non está na axenda, está a manter esa idea. Eu tamén quería aproveitar, porque tamén igual pode quedar a certa sensación de que os concellos pequenos que son un desastre e van tan mal que é necesario introducir neles mecanismos alleos para que se unan. Bueno, poderíamos mencionar moitísimas experiencias, estou seguro, eu do BNG así, cada quen dos seus partidos de concellos pequenos que son absolutamente viables, que son incluso a vanguarda de iniciativas que xa nos gustaría a algún outros concellos pois tamén aprender en todos os eidos e que están funcionando, porque tamén, igual que a gran escala ás veces é difícil realizar determinado tipo de actuacións, pois a pequena escala e en pequeno concello tamén te permite liderar determinadas actuacións punteiras en diferentes elementos, pois recollida porta a porta, depuración autónoma, cousas que son moi difíciles noutros lugares, pois aquí son máis doados de implantar, ou determinadas ferramentas de agricultura ecolóxica, ou facer do turismo un eixo de atracción, que son tamén moi positivos, ou, por exemplo, en Muras, que aproveitando o caudal dos eólicos, pois os veciños non pagan a luz e obrigan a que esa enerxía que se produce maioritariamente nese concello redunde na veciñanza, que son moi importantes, son moi interesantes e que deberíamos aprender delas, e son absolutamente viables. Volvemos un pouco, entón, donde toque ou donde haxa algún problema, pois que o plantexen, que intenten resolvelo co consenso dos veciños. Donde non o hai, non traíamos ás veces debates que deberían, se nós estamos así, como deberían estar en Burgos, en Salamanca, con a maior parte dos municipios menos de 1000. Como andarán por alá ou medio Castela con esa situación? Probablemente non sei exactamente como é a situación demográfica de Burgos ou Salamanca, pero a nosa é tremenda. Sí, pero eles ten que ver, Sí, pero non ten que ver ao noso favor. Nos falamos de varios millóns, estamos falando de 3 millóns de persoas e nos estamos cuestionando, incluso en provincias das menos favorecidas do país, como pode ser Lugo ou Ourense, que están nunha situación, pois, a nivel de tamaño de concellos, están a anos luz desas outras localidades e perdendo poboación tamén. Falamos de Soria ou falamos de Ávila, concellos que teñen concellos moitos máis pequenos que nós, e, sin embargo, ali non se está dando debate, e aquí, que, efectivamente, nós temos un problema, eu creo que non se está dando. Claro, eu creo que Adolfo me acaba de dar a razón sin darse conta. Dende a óptica do Estado, está clarísimo que hai que racionalizar a planta municipal, e dende o Estado incluyo as 17 comunidades autónomas, Cataluña incluída, e dende Galicia tamén. É dicir, 31 concellos galegos teñen menos de 1000 habitantes. Para min todos os alcaldes, os que teñen unha boa xestión, ou dos que te podes ter como cabeceira, son un exemplo. Teño, ademais, amistades en distintos partidos políticos. Pero o que acaba de dicir Adolfo, eu creo que a principal escollo para que haxa máis fusión son os alcaldes, eso é así. E o falo de Burgos, o 92%, eu falo de Galicia. Sí, pero o falo de Burgos, o 92% ten menos de 1000. Pero onde teña hai máis concellos en Burgos que en Galicia. Pero esa é unha óptica. Non, é óptica que resolvan ali, e cando vexa como vai Burgos, pois igual caiu tamén a burra. Vostede di os alcaldes, pero por que? Porque non queren perder un alcalde con 12.000 habitantes é moi difícil que teña unha óptica das situacións de concellos de 2.000, 3.000 ou 1.800 habitantes. E eu falo dende a situación das fusións voluntarias. Eu non falo en momento de impoñelas, nin de... O que falo é que dende o ámbito parlamentario se debería de abrir un debate en como incentivar máis as fusións voluntarias. Que se hai dous concellos que pola súa situación xeográfica, pola súa
historia común que as hai, é dicir, o meu concello loitamos contra os franceses no ano 1809, pero os de Cerdedo tamén, e os da Lama tamén. Hai fitos históricos que nos sitúan en distintos momentos unidos. Quero dicilo, Cotobade é o resultado da unificación de parroquias e de 6 concellos. E de feito non hai ningún núcleo de población en Cotobade que se chame Cotobade. Por qué? Porque onde está ahora o concello Carballedo nunca foi municipio, e polo tanto, pois, esa é a realidade, é dicir, 200 anos despois seguimos tendo o mesmo número de concellos que cando se plantexou, pois, a creación dos municipios en España, coas provincias e demais. E isto é unha óptica que, dende o punto de vista da Unión Europea, digámoslo nós, ou non se queira entender, é anómalo, é dicir, potencias europeas abordaron este debate dende o criterio da imposición das fusións. Eu creo que en España sí que temos que abrir o melón as forzas políticas, cos seus representantes, das fusións voluntarias, e tratar de incentivalas e de apoialas cando se plantexen. Eu que defendo que se apoien cando dous concellos se queiran unir, que se apoien, e dende o meu amplo, non sei, visión da historia e da política, eu non son un teórico como Barreiro Rivas, aínda que creo que foi unha das mentes máis privilexiadas que deu a política galega, aínda que non compartira últimas decisións, e un gran politólogo. Ora, eu non vexo un debate nin a corto prazo nin a longo prazo sobre as fusións de Pontevedra e Poio, o considero innecesario, e voltando un poquinho á pregunta, como tampouco a unión con Marín, crear un gran concello na ría de Pontevedra podía ser interesante, pois, para compartir a xestión do saneamento, da auga, pero non para tratar de ter un único alcalde en 3 concellos. Vai o fío do que decía antes Gonzalo, que pide a palabra do Gran Santiago e outras fórmulas que se plantexaban precisamente de posible conurbación, por decirlo de algún xeito. Conurbación es cuando los cascos urbanos ya se tocan. Claro, eso sí. Que de feito pasa entre Pontevedra e Poio. Bueno, pues en ese caso se puede ver, pero repito... E Marín e Pontevedra, También, pero yo lo que no veo, por ejemplo, es Pontevedra que tenga que unirse con Caldas y con Cuntis. No, claro. Claro, pero entonces, ¿dónde ponemos el límite? Y yo lo que quiero hacer hincapié es en un tema muy particular. Y ahí no estoy de acuerdo con Jorge, porque Jorge es un hombre mucho más pragmático de partido que yo. Pero hay un tema que a mí me da mucho miedo. Jorge, yo conozco a muchos políticos de todos los partidos en los años que he estado aquí, y hay una cosa que me da pánico. Y dices tú, no, pues que en el Parlamento, dice, pero ¿qué daño hay de hablar con los alcaldes? Porque ese es otro tema. ¿Por qué estamos haciendo leyes y la FEM, por ejemplo, apoya las fusiones, cuando la FEM la controlan los ayuntamientos grandes, que tienen sus intereses propios y su financiación propia? ¿Por qué una cosa que vertebró Galicia durante siglos, que fue los ayuntamientos pequeños de 10, 15, 20.000 habitantes, ¿por qué unos señores tienen que decidir sin contar con los habitantes y sus representantes democráticos tomar esas decisiones? ¿Qué es a lo que nos llevamos? Yo he visto a políticos de nuestro partido y de otros hablar en nombre de los ayuntamientos pequeños sin tener ni puñetera idea de cómo se vive, de cómo es la relación social, de la solidaridad que hay entre vecinos. Hombre, a mí un tío del barrio de Salamanca, que me explique cómo funciona allá Darousa, a ver, no tiene ni puñetera idea. Y les voy a decir una cosa, a mí personalmente, que por circunstancias de la vida me vine a vivir a un pueblo que era Vilanova, cuando vivía en un sitio más grande que era Santiago, y vine con mi mujer voluntariamente, es un tema personal, nos vinimos allí porque nos gusta la vida de pueblo. Yo creo que la calidad de vida, de poder criar los hijos en los parques por la calle, con la libertad que no hay en las ciudades, hay ciertas cosas que son muy importantes y muy buenas de los ayuntamientos pequeños y que no estamos poniendo en valor porque nos... decir yo que soy alcalde de uno. Por eso, o sea, porque nos están... Porque es que hay que reivindicar los ayuntamientos pequeños, que tenemos derecho a tener los servicios de los grandes, pero vivir como nos da la gana, como el que quiere vivir en el rural y tener su huerta y plantar los tomates, que nos dejen vivir y que no decidan por nosotros. Y están decidiendo por nosotros, pero de todos los partidos, A nivel de Madrid, pues sí, es que hay que quitar ayuntamientos. Oiga, es que a mí, nosotros queremos vivir como nos da la gana. Cuenten con nosotros también. Sinceramente, cumplan con la ley que no la cumplen. Denos el dinero que comentamos antes, que nos están robando, porque la ley dice que eso lo tienen que pagar ustedes y lo pagamos nosotros. Y ese debate yo no lo veo en ningún sitio grande. Solo decimos los alcaldes de ayuntamientos pequeños cuando nos vemos afectados. No nos defiende nadie, nadie. Nadie nos lleva al Parlamento, pero ningún partido, ningún partido. Claro. ¿Por qué? Mejor juntar todos ellos y repartir para grandes obras. No, pues hay una España rural, hay una Galicia rural,
¿Qué ha sido el germen? Pues mira, habéis citado a Barreiro, que es un hombre de Forcarei, un ayuntamiento pequeño. Pero yo creo que las grandes mentes del presidente de la Xunta de Galicia era un hombre de pueblo pequeño. El anterior, yo no sé, Touriño, ¿de dónde era? De Cotobade. Pues mira, de pueblo pequeño. Fraga, de Villalba, el otro. Galicia y las mentes gallegas salieron muchos de pueblos pequeños y literatura y todo. Tenemos una cultura de pueblo, no de ciudad, de pueblo. Y a mí que se quiera quitar, simplemente pues porque unos señores deciden eso, hombre, que se cuente con la gente, que se cuente con la gente que vivimos en democracia. Y la verdad es que yo en los años que llevo de alcalde, y soy el más veterano aquí presentes, consulta a nivel de ayuntamiento pequeño de lo que queremos hacer, nos enteramos por el boletín. No se nos respeta, ningún partido, no se nos respeta. Esa é unha crítica, será digamos, a operatividade, eu creo que dos cuadros dos partidos. Y a los parlamentos y a tal, bueno, que ni se preocupan. Despois de 20 anos eu ata podo entender que Gonzalo pudiera ter esa opinión. E ademais que eu creo que ten boas iniciativas no seu concello e polo tanto tamén é moi importante escoitar estas opinións. Pero hai que incidir e non perder o espectro, que ningún político de Madrid vai a decidir si na provincia de Ourense se van a fusionar 2 concellos ou na provincia de Lugo outros 2. Citamos se habló a Barreiro. De obligarlo, perdona, Jorge, tú sabes que pues hubo un debate de obligarlos, bueno, de poner una ley como se hizo en Italia, de que no pueden tener menos de 20.000 habitantes. Eu creo que ti tamén, como a min, defendes a fusión voluntaria de concellos. No, voluntaria, por supuesto. Exacto, pues aí está voluntario defiendo el punto todo. De equilibrio. Ahora, sin opinión, sin conocer la realidad de los pueblos pequeños, opinar desde Madrid o desde Bruselas o de donde sea, y no ver que es una realidad social y cultural los ayuntamientos pequeños, eso también es un hecho que hay ahí. Pero eso estamos de acuerdo. O que hai que incentivar é que no debate político que incentivos damos para que haxa máis fusións voluntarias e de que forma e como axudamos a que 2 concellos que se queiren unir se unan. Eso é o que hai que abordar, non que se dende un ministro que de Madrid decida falando de incentivos, a vostedes, Cerredo Cotobade, caeu unha importante cantidad de cartos. En unha comida recente, un alcalde do seu mesmo partido político decía, non, agora Jorge máis Balseiros ten unha chea de pasta para invertir no concello. Está primado? Está primado, eu falo de feitos. Eu teño que dicir que incluso no meu partido político hai xente de todas as opinións. Hai xente como Gonzalo que defende as fusións voluntarias como a min, a mellor con outras opinións nas que parece que estamos en contra, pero creo que estamos de acordo. Non, son matices. É moi interesante, ademais, que ambos os dous non seixan exactamente do mesmo credo. Pero non serían necesarios os incentivos, non? Debería haber unha explosión de riqueza en Cerredo Cotobade que fixera que non necesitaran incentivos xa. Pero iso, a realidade... O incentivo acabarase, non vai a durar para sempre. A realidade é que... Ao final hai que poñer sobre a mesa o Ministerio de Hacienda veremos a efectividade do incentivo temporal. O Ministerio de Hacienda, que non o di Jorge Cubela, sacaba unha nota informativa dos concellos da comarca en cales aumentaba a participación de ingresos do Estado. Aquí non é que 2 máis 2 sumemos 4, é que aquí 2 máis 2 sumamos 6. Sumamos, ademais do que nos daban por separado, gracias a ese 0,27% do PIE, 200.000 euros máis. Sabedes o que supoñe para un concello como o noso ter 200.000 euros solamente do que nos dá o Estado en transferencia fija anual por enriba do que sumamos os dous por separado? Moitísimo. O que nos botamos en falta de 12.000. Os gastos nos colexios, por exemplo. Acaba de perder a Illadarous a 75.000. Tiene que gañar 200.000. Pero non. A Xunta de Galicia... O sistema de financiación debe de cambiar. Non é sistema de financiación. A Xunta de Galicia, o problema non é de unirse menos o goberno e a institución da nosa comunidade autónoma. O 100% das subvencións que solicitou o noso concello foron concedidas. Por que? Porque se barema con puntuación de 20 puntos aos concellos fusionados e iso nos permanece... Con prejuicio de algúns demais, ao mellor. Oye, no, pero hace ben aprovecharse, as nosas decisións benefician ao noso concello. Ao mellor as vosas decisións de estar sentados e non buscar medidas administrativas, vos non, me refiro a outros alcaldes, que favorezan medidas administrativas, que lle favorezan os seus recursos ao seu concello, pois están perxudicando o seu povo. As nosas medidas están favorecendo o noso concello. Por que perdeu 75.000 euros? Acaba de perder 75.000 euros. Estamos por debaixo dos 5.000 habitantes. Porque perdeu población. 4.962. É porque perde poboación a Illa de Arousa.
Pois levamos anos con esta problemática fluctuando. Pues ¿por qué no nos reproducimos, hombre? ¿Por qué no nos reproducimos? ¿Qué es lo que está pasando en Galicia? Porque la natalidad está bajo mínimo. Sí, no, é certo, evidentemente. Es unha crítica a mi amigo Carlos, ya sabe por onde voy. Creo que é un problema que non ten que ver coa fusión dos concellos. O tema da Bueno, perda demográfica hai que resolvelo de outra sorte, maneira. casualidade ou non valeu de nada a fusión, pero o certo é que o Concello de Cerra do Cotobade foi conxuntamente con Pontevedra, dentro do ámbito comarcal de Pontevedra, das terras de Pontevedra, que aumentamos poboación e foi no primeiro ano da fusión. Eu non o digo dende un punto de vista triunfalista, o digo dende un punto de vista que se a mellor non tomáramos a medida de baixar a taxa do lixo, de baixar a taxa pois do imposto de circulación, de poder aumentar as prazas das escolas infantiles e sobre todo pois incluso de eliminar o imposto de construcións para que as parellas máis novas do noso concello, as que se queiran asentar no noso termo municipal, non paguen licencia por facer unha rehabilitación ou unha construción nova, non teríamos acadada esta situación. A ver a do ano que ven, pero vamos a incrementar as medidas. Falaba Adolfo desas medidas que fan os alcaldes dos pequenos concellos. Vamos a facer unha bolsa de aluguer de vivendas baleiras para dar axudas ás persoas que queiran promover entre a rehabilitación ou as reformas das súas casas e poñelas nese banco de aluguer de vivendas para favorecer a precios baixos que os nosos veciños ou parellas novas poidan vivir en Cerra do Cotobade. E ao final eu creo que con fusión ou sin fusión, con mancomunidades ou sin mancomunidades, o que nos move a todos os alcaldes en calqueira decisión é tratar de manter a poboación. Nos vamos a tratar de revertir a situación de baixada, nos temos a proximidade de estar cerca de Pontevedra, que iso, pois, efectivamente, como concello dormitorio, como concello tamén de servicios, pode estar con fórmulas adecuadas en óptimas condicións, e, polo tanto, ao final, esta é a realidade. Os concellos en Galicia baixan poboación, e o que temos que loitar é contra esa sangría demográfica. Os seus concellos están, no seu caso sí, está claro. Si, hai sinais de alerta de que hai que intentar tomar medidas. Agora, é un problema que non se resolve concello a concello, porque incluso concellos grandes están perdendo poboación. Compostela perde poboación, e hai cidades que están perdendo, e concellos tamén de certa capacidade. Hai un problema real que necesita solucións globais, non é concello a concello, podemos intentar resolvelo e poñer parches concello a concello, pero estamos falando dun problema global, como eu creo que ademais incluso o Estado español, se me apuras, incluso a nivel europeo, pois hai certa problema de envellecemento da poboación que se dá a nivel global. Hai que traballar de outra maneira. Fan falta servizos, canto máis servizos, máis asentas a túa poboación, fai falta explorar cousas, pero insisto, podemos resolvelo. Ia preguntar, é unha pregunta aberta, empezo por vostede, Gonzalo, porque é ademais o alcalde máis veterán, o que leva máis tempo. Eu ia a preguntar, como última cuestión, si a solución, digamos, da pervivencia do actual número de concellos, o menor ou maior, tería que ser motivo dun pacto de autonomía. Estou por mudar a miña pregunta e preguntarlles, entón a cuestión sería que o pacto de autonomía, o pacto de Estado, o consenso xeneralizado de todas as forzas políticas debería ser máis ben para fomentar medidas que tenderan ao aumento da natalidade? É aí onde está o gran problema? Vamos a ver, el gran problema de Galicia en este momento, tenemos un paro alto, tenemos un montón de problemas, pero el mayor problema que tenemos en este momento es el problema demográfico. El problema demográfico es que no hay quien gaste. La gente, los ancianos gastan mucho menos que los jóvenes, no hay consumo, entonces la economía se resiente, no hay nacimientos, tenemos un problema. Eso sí quedaba para 10 debates porque es un problema gordísimo, el problema principal. Lo otro se puede ir arreglando. Pero yo repito, es que te voy a llevar la contraria, porque volvemos a lo mismo. Es que tiene que haber por el tema municipal un gran consenso entre partidos. No es un tema de consenso entre partidos, desde mi punto de vista, vuelvo a insistir. Los partidos no lo ven igual en las ciudades grandes o en los gobiernos centrales, autonómicos o diputaciones que se ven en los pueblos. Es un tema de consenso entre el rural y el urbano en Galicia. De consenso, que hay que tener en cuenta también lo que opina la gente del rural. ¿A FEGAM sería un buen interlocutor? Si lo controlan los ayuntamientos grandes, no. Es que el problema es la falta de representatividad de los concellos pequeños, a nivel de diputaciones, a nivel de diputados. Hombre, a ver, la diputación la están controlando en este momento Pontevedra y Vigo. Y ves, desde mi punto de vista, barbaridades como que un coso que está para ayudar a ayuntamientos medianos y pequeños esté arreglando una grada en Balaídos. Y voy al PP, arregló también pasaron el PP, o sea, no es una cosa de partidos, no.
La Diputación está para los concellos pequeños. Eso es para lo que tiene que estar. Y si no, sí que tiene que desaparecer. Porque Vigo o Pontevedra no necesitan administrativamente ni la CEPAN, ni el Oral, ni nada, porque se pueden mantener solos. Los servicios que nos tienen que dar a nosotros, nos los tienen que dar. Y se está haciendo ahora mismo. Antes, por lo menos, el presidente era de un ayuntamiento pequeño, pero es que ahora la presidenta es Vigo y ejerce de viguesa, de capital. Pues no. Y me da igual que sea del partido que sea, lo diría igual. No puede ser. No caso da Coruña é dunha cidade, dun concello, como é As Pontes... A ver, incluso había una propuesta ahí atrás que tiene mucho sentido de quitar de las diputaciones las ciudades, no sé si eran más de 50.000 habitantes. Sí. Claro. Y entonces, y ya no, repito, es que no me refiero a partido, y entonces las diputaciones sí que prestarán servicio a los concellos que necesitan, porque la diputación no deja de ser una gran mancomunidad, pero no está funcionando como tal, porque hay dos ciudades que tienen la mitad de la población de la provincia y los demás. No caso coruñés, pídolles respostas moi breves, que estamos a rematar. Por falar dese sistema, se introducen nos concellos aproximadamente 90 millóns de euros e Coruña, Santiago e Ferrol teñen atendendo as súas parroquias rurais, non a poboación, porque senón efectivamente habería un sobrefinanciamento das cidades e non están para esas diputacións. Pero dices en tu diputación, na Coruña, sí, na Coruña resolveron eso, xa digo, con 90 millóns directamente aos concellos e con ese criterio de parroquias rurales das cidades, non as cidades, porque senón evidentemente o que acabamos de dicir, iría doble financiamento para eles e non é así. Alcalde da Illa, apelo o que falaba antes, sería entón recomendable un pacto para resolver o problema demográfico como punto de partida de outro debate que teríamos a propósito do espectro municipal? Eu sinto ser pesado, volvo a manifestarme que o problema demográfico non é máis que un dos problemas que temos nos concellos pequenos. O problema principal é a reordenación da financiación municipal, pasando tamén pola reordenación e unha nova regulación da financiación autonómica por parte de quen lle corresponde. Entonces, temos que quitarnos xa a culpa de encima aos concellos, botarnos a culpa encima de todos os males do universo, al final casi que non lo acabamos querendo, bueno, temos que quitarnos esa culpa falsa que nos meteron encima, bueno, exixir realmente empezar por unha nova formulación financeira para os concellos. Estamos un minuto por riba do tempo establecido, así que, por favor, brevísimo, Jorge Cubelaz, pecha vostede este programa. Dende o punto de vista demográfico, hai que tratar de apostar por medidas non só por culpa do paro, senón das persoas que traballan para conciliar a vida laboral e familiar. Dende o punto de vista dos municipios, eu gustaríame ver, pois, dende as distintas forzas políticas, un debate aberto sobre como incentivar as fusións voluntarias de municipios en Galicia, en Castela e León, no espectro do conxunto do Estado. E estou seguro que durante os próximos 3-4 anos, durante a década dos anos 20, este debate en España e en Galicia vais a dar con moita forza. Bueno, pues temos por diante ano e pico aproximadamente para as próximas eleccións municipais. Tamén será, evidentemente, un barómetro de situación, no caso concreto de vostede, e logo ábrese unha nova legislatura que pode ser precisamente a que vostede apela en ese senso ou en outro diferente. Verémolo. E agardo que teñamos a oportunidade de volver a reunirnos e falar deste asunto. Parecelles? Un auténtico placer ter os 4 alcaldes aquí, aprende uno moitísimo escoitándoles e vendo as súas reflexións. Moitísimas grazas, de verdade. E ata a semana que ven, aquí, en Contrastes, en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Boas noites.